A pesar de que non transcorreu ningún ano dende a constitución oficial da Asociación Somos Rianxo, xa son moitas as iniciativas desenvolvidas polo colectivo para dinamizar a vida comercial e social da vila. A última, a campaña Namórate de Rianxo, na que participaron máis de medio cento de establecementos e que chega mañá a súa fin co sorteo deste espectacular escaparate. Entonces surgeu esta idea, co esforzo de todos os comerciantes que participan na campaña, que son os que fixeron os donativos para o escaparate, a xente portouse moi ben, rascouse moitos bolsillos, é un escaparate super bonito, que todo o que hai nel é usable, moitos premios moi interesantes. Bueno, nós creemos que é, sin duda, e vai ser a nosa mellor campaña do ano, aparte de que nos encantou o de Namórate de Rianxo, que a xente vexa que en Rianxo hai cousas que todo o mundo di non hai nada, porque tamén estamos espallados por as aldeas, pero sí que hai. O éxito da campaña foi tal que se esgotaron as preto de 13.000 rifas repartidas entre os clientes e os establecementos participantes. Paralelamente desenvolveron tamén a través das redes sociais o concurso do prezo xusto, no que aquel usuario que máis se achegue o importe total do escaparate a sortear recibirá como premio un vale de compra de 50 euros. Por cada 10 euros de compra mínimo, pois entregábase unha e despois diferentes cantidades. A campaña tuvo moi boa aceptación, conseguimos repartir todas as rifas, estamos moi contentos, a verdade, máis que falas ca xente no teu negocio e tal, e a xente está como moi entusiasmada, iba a Rianxo a ver o escaparate, tamén para o sorteo que temos nas redes de acertar o precio xusto, o cual tamén vai levar un premio a persona que máis se acerque sin pasarse, como o mítico sorteo que había na tele. Dende Somos Rianxo fan un chamamento á veciñanza para asistir ao sorteo que se celebrará mañá ás 2 da tarde ao carón do escaparate situado na céntrica Rúa de Baixo. Pode ser que o afortunado se atope entre os asistentes e se entere en directo do seu premio.